tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto, xa nos tedes que seguir porque en @Voltas co Prato temos penduradas todas as receitas que cociñan estas dúas persoas que temos aquí, que son Don Xulio Mato e Doña Lucía Vázquez. Un aplauso para eles que nos están acompañando aquí en directo. Bueno, rapaces, que tal empezar o programa aquí? Ben, Pois, ¿no? diferente, moi ben, Diferente. cambia a perspectiva. Sí. Sí. Como ves? Gústanos. Gústache? Hai que A ti? repetir. Sí, tamén. Tamén? Bueno, non sei se tedes algunha idea para facer hoxe que é Xoves Santo, que hai moita xente que ainda non come carne. Sí. Pois, non sei, Non sabes? é que así, a ver que propoñen. Non se ocorre Non nada. temos proposta. Sí, temos Que? proposta. Veña, vamos a É lá. que así sin carne. Vale, imos ver que nos trae Carmiña da Cañiza. Boas tardes. Son Carmen, niño da Cañiza. Veño a Voltas co Plato a pedirlle que me faga unha receta de empanadas de peixe para estos días de Semana Santa. Gústame a empanada de zamburiñas, atún, chouviñas, de pescado. A min gustame moito, pero non as fago, suelo compralas. Quería que me derades os ingredientes e si un consello para facela eu na casa. Un saúde e un bico para todos. Bueno, un aplauso para Carmiña da Cañiza, aí está. Temazo, por certo. Carmiña da Cañiza, que é curioso que alguén da Cañiza vai a recibir comidas sen carne, non? Porque na Cañiza son bastante de carne. Menudo xamón que teñen. Menudo xamón que teñen, é certo, é certo. Bueno, pedíanos empanada, non sei, querida Lucía Vázquez, que vas facer? Unha empanada. Vai ben. Pero que empanada? De pescada e gambós. Unha empanada para un día de festa. Unha empanada de pescada e gambón. Sí. Sí que é de festa, eh? É de festa. É de xoves ou venres santo ou de domingo de resurrección. A todo despiporre. Exactamente, exactamente. Don Xulio? Pois eu vou facer cun pedazo de rape. Moi ben. Como se di... Espera. Como dirías Ter Estévez rape? Peixe sapo. Moi ben. Digo Pois eu. procura dicir como. Peixe sapo. Moi ben, así está. Moi Se ben. me escapa rape, estamos falando peixe sapo, vale? Correcto. Vale. Se te escapa peixe sapo, falamos do Vale, rape. con champiñós, con champiñós. Moi ben. Cambiamos un poquinho a zaragallada e metemos uns champis no medio. Vale, tamén é de festa, tamén é de festa. Vale, o sea que temos, por un lado, peixe sapo e polo outro, pescada, dúas empanadas maravillosas no Voltas co Prato. Quedamos con... Lucía Vázquez, imos aló, veña. Veña, Vamos Lucía. alá, empezamos Que coa temos masa. moito tempo, o sea, pouco tempo e moito que contar. Bueno, vamos a tentar ser ágiles. Veña, Vale, vamos a empezar por diluir o levedo. tamén montar unha empanada rápida é complicado, non? É complicado, O sí. sea, vale, pero nós estamos aquí para... Nós facemos maxia en todos os programas, malo- así que... malo será. Somos uns artistas, é así. Vale, entón... Nunca choveu que non escampara. Eso, é certo. O levedo en auga, non? Sí, a miña empanada leva este levedo que, mira, este truquiño, levedo fresco de panadería e vamos a botar unha cucharadinha de azucre. Por qué? Porque así, Por qué? Xulio, ti xa o sabes, non me A enganas. ver, por qué? Por qué? Por Porque qué? así vai levedar moito máis rápido. Bueno, ese é un truco como se fose de Begoña. No, pois eu non lle voto, No, eu Dos voto... trucos de Begoña, é un Esto- truco teu particular como os trucos que di Begoña É un moitas truco veces, particular, pero seguro que Begoña xa o coñecía, porque Sí. Begoña sabe. non? Temos que buscar unha rima para os teus trucos, é igual que non é coña dicho Begoña. Sí, exactamente, pois temos que buscar un para Lucía. E agora, mira, esta empanada é facilísima para calquera que facer unha empanada, porque a medida é unha cunquiña de café. Entón botamos unha cunca de aceite, Ajá. unha cunca de viño blanco, Ajá. unha pizca de sal. Unha pizca, non unha cunca, Non, unha pizca. Unha O pizca. levedo e agora vas a matar. Con Porque que? esquecín o ovo. Bueno, pois precisamos ovos, a ver se alguén nos pode achegar o ovo para Lucía Vázquez. En calquera caso, a xente da casa xa sabe que nos pode chamar. 664-4834-9 xa o teléfono do Voltas co Prato, no que, como sempre, podedes comentar o que queirades, calquera empanada que se vos ocorra ou que vos guste facer, ou incluso a masa da empanada, que hai miles de tipos de masas. Chamades, contádelo e, por suposto, repartimos cartiños, así que moi atentos ás preguntas e o que pasa no Voltas co Prato, porque partimos cartos en directo na televisión de Galicia. Xa estou vendo que ven por aí o noso anxo da garda traendo os ovos. Sí, é así. É así. Ven por aí un anxo traendo os ovos e van a aparecer en calquera... Mira, aí veñen os ovos. Aí vai o ovo. Atende, ahora a xente da casa. Maravilla. Mira, mostra. Xa están aquí os ovos. Masa. Bola! Que auténtica maravilla. Neste programa aparecen os ovos do Entón, ceo. agora, mira, vouche pedir que me vayas botando a fariña. Bueno, o che que me parece? faltaba xa. Hai que traballar un pouco. Pero teña que cañotes. marchar con Xuli, pero bueno. A ver, cantas colleres Ti queres? dalle a lo loco. Ah, lo loco. Canto que as cañetas, eu teño a masa, volca aí, Sin volca ovo, aí. A lo loco. Veña. Ñotas. Mira, Mais. mira, así.
Ah, vale. Vale, así. Non valgo nin por isto, Hola, Xulio. Hola. Que tal? Hola. Sabes que pasa? Que estaba cómodo, contento falando con ela. Xa, Non facía pero falta que... é que eu teño que ir a paso 2. O paso 1 xo teño, que é a miña masa. Queres que vaya contigo? Sí, conto xa moi rapidiño. Despois deixo volver. A túa masa é mellor, peor que a de Lucía, distinta? É máis sinxela, aínda. Ainda. É que ten a túa masa. Pois mira, ten un poquinho de aceite, un poquinho de fariña, un poquinho de auga e un poquinho de sal. E xa está. E levedo. E darlle voltiño. E dolle voltiñas así con cariño. Moi ben, e iso despois que fai? Despois vou a deixar levedar. Vale. Que fai? E mentras me poña a cazar a gallada. Moi ben, por veña. Vale, déixote aí. Vale, vou contigo. Ves Déixate aquí, comigo? vale, e marcho con Xulio Mato, parece? Vale, sabes que xa a teño prácticamente. Xa está prácticamente feita. Pois veña, que nos conte mentras tanto Xulio Mato que vai facer coa súa zaragallada. Imos palo. Home, o noso amigo! Home. O Kim! Dous Onde señais. está? Dous Onde está o Kim? señais de vida. Mira, teño Onde aquí. está o Kim? A miña, ves? Mira, É unha temos ma- aí os ingredientes da masa de Xulio que, como imos na llama... É unha masa super elástica, ves? Que non se pega nada, Ah, vale? E vamos a deixar levedar hasta que doblo o tamaño, vale? 500 de fariña, 200 de auga, 125 500 de de fariña, aceite, 200 de auga, un aceite 125 suave, de aceite. dun aceite suave e 15 gramos de levedo. moi ben. Nada máis. Moi Vale? ben. Deixámola aquí, Deixámola que aí, vaya levedar. levedando. Canto tempo, máis ou menos? Depende da temperatura de ambiente que teñamos, pero bueno, aquí como estamos agora, pues, unha horiña e media, 2 horas, Vale, vale? non dixeche a pizca de sal. No, porque non lle botei sal? Por qué? Queres volver a Xa. poñer a cara? Espera. Porque vou facer unha Pero, ma- ti Vale. pero non dixeche a pizca de sal. Porque eu non lle botei sal. Non lle botou sal. No. Por porque qué? Porque esta masa é moi pavera despois o que nos sobre É pavera? Sí, para botar un poquinho de azúcar, para botar un poquinho de chocolate, facer unhos boliños, porque é moi esponxosa, entón queda moi chula para facer unha sobremesa. Hoxe non temos tempo de sobras nin de nada Pero disso, comprométeme outro día, facemos un TikTok. Vale, vamos a fazer un TikTok sobre os restos da masa de Xulio Bueno, Mato. mira, É unha masa quero- pavera. quero que vexas- É unha masa pavera, tócala e fai... ves, tócala así. É pavera. Mira, é unha zaragalla que leva bastante aceite, como ves, Moi ben. E todo ten un porqué, pero valo ir descubrindo en breve. Vale, entón queres que presente a convidada agora, non? Home, como que irás ti. Vale, pois chegou o momento de que veña a nosa convidada Carmiña da Cañiza. Un aplauso para ela. Hola, Carmiña, ven por aquí. Arrímate a nós. Hola, Carmiña, moi boas. Ben, ben. Ben. Bueno, decía eu antes que na Cañiza sodes moito de carne, porque tens un xamón espectacular. Pero hoxe vas comer unha empanada que non leva carne, porque estamos así un pouco especiais pola Semana Santa. Contalle, Xulio. Mira, eu vou facer unha con peixe sapo, un trociño só de peixe sapo, como ves, porque o peixe sapo é un peixe que é caro, pero con un poquinho vai nos chegar. E con uns poucos champiñóns que vou mesturar, vou facer o refrito solo con cebola. No, o que Vale. quere dicir Xulio é que botou moita cebola, moito champiñón e un cachiño de peixe sapo aí, o sea, é unha empanada de champiñóns e cebola unha- con un pouco de peixe É unha sapo. empanada con ínfulas. Sí, exactamente, mira pa aí, ó. A Pero xa cantidad verás de como lle comer ese chega. cacho. E vais a ver, con ese cacho comemos ou ti ou eu, os dous non. Por eso. Pero que a empanada merendamos 4. Sí, xa Vale. veremos, xa veremos. Non vais a ver a champiñóns. Madre mía, sempre ten algo que decirme. Correcto. Sempre. Correcto, Sempre. correcto. Bueno, mira, poñemos a cebola a pochar. E que se nos vai facendo aquí. Poñemos eso aí a pochar. Mira, aquí sí que llevamos a botar un poquinho de sal. Vale. Pa qué? Pa que botamos o sal? Pa que sue. Moi ben. E cando suba que Falta conseguimos? suar que ten que ir rápido. Cando suba que conseguimos? Que se poche un poquinho Que se antes. poche máis. E como ves, moito aceite, vale? Vale. Non, e todo ten o seu aquel. E, como di unha compañeira nosa, que esta é unha empanada moi típica de Viveiro, a empanada da feira, ela di, eu acordome de nena que por dentro era amarilla. Ah, polo Verdad, aceite. Lola? Claro. Polo aceite. Polo o sea aceite que- non, polo azafrán. Ah, Acabamos polo de botar. azafrán, vale. Perdón. É divulgador, Perdón, É divulgador. perdón. Que a nosa compañera Lola, que é de Xove... Eso é, ela contoume que a empanada, cando abrían, o de dentro era amarillo. Ah, é polo azafrán, Sí, vale. é polo azafrán, claro. Moi boa. É o que moi ten o boa. azafrán, aparte Se da estamos sabor. facendo unha empanada da Mariña. Eso é. Vale. Da Importante, Mariña importante. De Lola, da Mariña de Lola. Da Mariña de Lola. Pois, Carmiña, vente que vamos con Lucía, vamos deixar aquí a Xulio que lle bote o pouco rape que ten, a súa empanada. Arrímate aquí adiante. A ver, Hola, contanos, Carmen. Lucía. Pois aquí estamos, coa zaragallada. Estamos facendo primeiro o refritiño, cebola, pemento verde, pemento vermello e un tomatiño. É super distinto ao de Xulio, claro, teu.
Porque o de Xulio máis leva... completo. Máis completo. Máis completo. No, porque o de Xulio leva moitísima cebola, non? É case todo cebola. E, sin embargo, o teu leva moitas moitísimo cousas. tampouco, Te pases. Pero ha de estar boa de O Xulio que non tamén. leva é peixe sapo a túa. Sí. O sea, o que non leva. Entón, a esta miña imos lle botar agora gambóns. Oh, moi ben. Que che parece? Mira, que como Ten que como estar medra bo. este. Home, claro, claro. Se che digo que vai estar bo. Sí, sí. Esta ten como diría eu, máis sustancia que de Xulio, non parece? Máis condimentos, parece. Sí, sí, sí. Veremos, veremos. O sea, que ahora botas o gambón e vais facendo un pouquiño aí na tixola, non? Vais facendo un pouquiño Moi ben. E, mentres tanto, vas ir cortando e imos a ir pescada. picando a pescada. Vale, pois voulle preguntar á nosa convidada, á nosa querida Carmiña, cal das dúas, Cristi, que che pode gustar máis agora que biches como son as dúas receitas? As dúas teñen unha pinta, deben estar as dúas O buenísimas. sea, non te molles. A verdade é que nunca comín así de merluza, nin de peixe sapo, nunca comín. Ningunha das dúas? No, no. Teño comido de zamburiñas, Ui, pois hoxe é a gran estrea aquí, de xouviñas. Vale, vale, vale. Pero esta nunca comera, non sei, non sei. Pois voulle pedir a Carmiña que o vaya a pensar á zona dos sufridores que te sentes ali e despois chamamos, te vale? Vale, gracias. Un aplauso para Carmiña que está connosco na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. A ver, Lucía, que antes de contarlle cousas a Galicia quero rematar de ver a túa zaragallada, que ten un aspecto maravilloso. É así, ten moi boa pinta. A ver, faltalle tempo de sofritido, Sí. pero vai collendo forma. Claro. Ora- Van ir os cachos, a miña pregunta é, van ir os cachos tan grandes? Non, despois desmenurazarálos ou non? Non. Non. Ahora o que se desfagan facéndose aquí un pouquiño, que tampouco se teñen que facer moito. Pero Ostras. é unha empanada de festa de verdad. Sí, pero quero dicir que os cachos de pescada son grandes. Os meus son máis pequeniños, ves? No, claro, porque é pouco. O sea, quero dicir, como non van ser máis pequenos? Para topar, Con isto chega para cubrir para toda... topar un cachiño aí, cuidado. É como cubrir. buscar a guindilla, sabes? Epa, se topa lo rape, Sí, é. se topa lo rei... Ai, que desastrillo, que desastrillo. Bueno, ahora bastante ben, non? Sí, faltalle por cociñar, aquí hai ten moito que pochar, Sí, sí, sí. Moi ben. Ese o tomate que cociñar ben, e a Ten cebollín. boa pinta, ten boa pinta. A verdade que dá gusto velo así. Bueno, pois vamos deixar aquí a nosa queridísima, mentres tanto vamos contar cousiñas de Galicia, vale, de todo o que está pasando. Porque hoxe celebramos que é Xoves Santo facendo dúas sacrosantas empanadas, sí? Desas que poden sair en procesión e recibir louvanzas de todos os presentes. Sexan da fariña milla ou triga, gramadas con viño, leite ou aceite, temos neste país algunhas das máis sabedoiras masas que nunca se fixeron no mundo inteiro. Sí, leva a xente máis de 1000 anos peregrinando ata aquí para probalas. E cales son as nosas zaragalladas favoritas? Pois supoño que vai en gustos, pero por que escoller? Cando podemos ir probando todas. As de carne ou cocido están boísimas, pero as de mariscos, peixe ou polvo, tamén son unha delicia. E tanto nos gusta a empanada que lle temos... O sea, tanto nos gusta, quero dicir, a empanada que lle temos festas por todas as partes. Este próximo mes de maio teremos en Salcedo e as Nogais, e xa despois, en xuño, en Entrimo e Valga. Ide revisando as datas, e mentres, celebrade estes días probando as nosas empanadas e xa nos contaredes. Falamos, como sempre, en donde, en @voltascoprato. Que aí, sexamos máis rápidos ou máis lentos, aí estamos sempre, 24/7. É así. Xulio contesta a todo, Mensaxe que lle mandades, Sí. mensaxe que contesta. Estou super atento. É así, Mandade Xulio, é así a receita. Bueno, mira que zaragallada. É así. Ole, Mira que como zaragallada. recén. Ah, que sí. Sí, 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 sí. E agora vamos a botar toda esta cantidad Foi de rápida peixe a sapo. zaragallada, Porque fixemos un poquinho de maxia, non? Fixemos Se aí- fa la maxia sin querer. Sí, fíjate. sí. Sale sin pedir a Mira, máis. E agora isto sí que se vai, simplemente que refoga un pouquiño, e mentre refoga, vamos a baixar aquí o lume. Claro, aí xa se ve o amarelo do azafrán, Eso, non? e quero que vexas, Bueno, mira, non sei se se ve como medrou, vela por aí. sí, ben, Non sei se no, se o que ve se, na o casa, que se mira, ve sí que moi se ve ben, na casa. mira, ves na casa o que se Ves? ven son é o aire. É o aire, que xa lebedou, é Claro. unha masa que lebeda moi rápido, ademais. Entón, agora o que vamos a facer é estirala. Hola. Vámola. É moi Mira boa de que é traballar, rápida a entón, masa de Xulio, é rapidísima. Sí, sí, sí. Pois é todo maxia. Que estivo aí? Unha hora e media, dixetes, máis ou Unha hora e menos. media, máis ou menos. Máis Unha hora ou e media, menos, máis ou sí, menos. sí, sí. A esta zaragallada botei un poquinho de viño, vale? Mentras para acabar o guiso. Que hora e media máis rápida. Que rápido se pasa o tempo Cando se está ben, cando verdad? se está ben, verdad? Home, E despois, a min contigo pasa un mismo, a min, bueno... A ti tamén. Punto. A ti tamén é punto. Bueno, sí, pues sí, mira, sí, a verdade que sí. como che dixen, esta é unha empanada moi curiosa, porque vamos a ir estirando así un pouquiño. Sí. É unha empanada que non ten unha capa e despois a outra.
estiramos todo e vamos doblar. Ah, como si fora un calchón Como si italiano. fora un calchón italiano, pero vale. isto seguramente é precursor o calchón italiano. Home, claro. Se é da Mariña... Home, Flipas, chaval. que vai a explicar un italiano os da Mariña. De feito, chegaron os italianos e dixeron, tia, podemos facer unha pizza así. Sí, dixeron, ostra, mira que idea máis Chegaron a boa. Mariña, chegaron a Viveira e dixeron, mira ti, podendo facer pizzas sobradas á mitad. Non se nos ocorreu a nós. Claro, Claro, é que... doble de peso, mismo gasto. Eso, para un fenicio, Sí, sí, é certo, é certo. Bueno, pues mira, estiramos Bueno, así, entón tela que estiates que facer como unha... Sí, como un dices. folio moi grande, Como unha non? empanadilla xigante, vale? Claro, unha empanadilla Mira, xigante, Entón, exactamente. agora, para poderla mover, ímola doblando un pouquiño. Ai, teño medo que che rompa, No, non rompe, No? non rompe. No, Vale, vale. E claro, a botarlle fariña tampouco se pega. claro, por eso estou botando así un poquinho de fariña, Vale, para poderla mover. Ves, ahora movémosla máis fácil. Le sacamos, temos aquí xa preparado. Entón, agora, o que vamos a hacer é o seguinte. Claro, o tema desto, por exemplo, é o que dis ti, que sempre che vai sobrar algo de masa, porque Eso. calculalo tamén... Claro, porque non estira sempre igual, Non tampouco. estira igual, exactamente. Entón, agora, mira, teño aquí un escurridor, porque o que vamos a hacer é botar a zaragallada aquí completamente escorrida, vale? Ah, o aceite valo reservar. Eso é. Vale. O aceite vai ter dous usos. Sí, cales. Xa verás, un vai ser pintar a masa, vale? Buah, entonces, claro, Outro, tres usos, mira, porque tamén podemos guardar este aceite que nos sobra para a siguiente vez que fagamos empanada, en vez de aceite de oliva, botamos a masa, e xa ten un toque, vale? Vale. Moi boa idea, porque claro, ese aceite pode ser reaproveitar e dalle sabor. Efectivamente. Claro. Entón, mira, botámosla máis ben seca, como ves. Sí, O que a ti che parecía que era unha miseria, ves como No, cunde, é verdad? que eu estaba pensando, ti acordaste os debuxos estes de Buscando a Wally? Sí. Acordaste, pois, hai que buscar aí o peixe sapo. No, mira pai, hai peixe sapo. Unha foto para a xente que non está vendo, unha foto, busca o peixe sapo. Entérrote en peixe sapo. Igual aparece algún cachiño. Fixade, Eu as dixen- colas branquiñas que están aí no dixen- medio, eso é peixe sapo. Está perfecto, cañota. verdad? Ala, se acabou el chiste. Entón, agora, quitamos o que nos sobra, vale? Sí. Porque isto podemos utilizar como che dixen. Facemos unha trenza, facemos unhas Incluso barritas. para decorar, non? Si queres Claro, faz unha trenza, decorar pollo vamos a por decorar riba. un pouquiño tamén. Mira, e agora Claro. cerramos, pois como cerramos sempre, damos así un doblez. Vale. Mire, teño que marchar con Lucía. Vale, eu sigo facendo. Despois teño que te chamar porque quero que vexas como fago antes de metela no forno, que é unha das cousas características desta empanada, vale? Que vai rápido este home. Veña, Avísote. vamos con Lucía. Vamos a ver. Cañota, sabes pa aquí traes un rodillo de julio? Grazas. Os traballaches arreo. Oxe, claro, é que vamos rapidísimos. Mira- Que che dicir eu? A túa masa, levedou tamén? Mira como le vedou, Ah, sí. Mira. Vale. Moi ben, pero ten como menos aire que de Xulio, non? Sí, É un estilo distinto de masa. Bueno, pero esta vai quedar pero casi isto hojaldrada. é zaragallada. Mira. Mira que cachos. Iso é unha zaragallada. Ti Eso búscalo é- e tes un cachazo. Mira, é de cartos, eso é de entérrate. cartos. Aí sí que ten enterro en comida. Mira, langostino, merluza, que ve Mira, de todo. gambóns, pescada, unha zaragallada como Deus manda. Como por a miña. favor. Por favor, A miña por é favor. de- Eso sí que é unha empanada, pois de festa, unha empanada de Semana Santa, unha empanada interesante. Outro é, bueno, o que che sobrou. Despois vai estar buenísima de julio, já verás. Que pailón, Eu vou por meterme un pouco con ela. Eu que sei. Si non sería moi aburrida a vida, verdad? Sí, sobre todo a túa. Bueno, imos coa pregunta de concurso, 50 euriños en xogo. Quen lle engade viño á súa masa da empanada? Quen? Que persoa credes vos? Ahora é cando tes que dicir eu. Eu. Estou ben, repítio, por favor. Di, Estou aquí toda concentrada. eu. Lucía, vale. Lucía Vázquez, 664-483-419. Quen lle engade viño á súa masa da empanada? Eu, Lucía. Aí está. Lucía, 664-483-419. Chamade. 50 euros en xogo, E atención, voulle dicir á xente que non marche, porque despois da voltas co prato, inmediatamente despois sabedes que hai procesión en directo desde Viveiro na televisión de Galicia. Aí o deixo. Vamos repartir cartos. Un saludo. Merche do Val do Dubra, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, coñota. Como estás? Pois moi ben, sentada, mirándote. Moi ben. Estás en bo sitio. Mentre estés sentada e mirándonos, estás en bo sitio. Veña, por 50 euriños, quen lle engade viño á masa da súa empanada? Lucía. Aí está, Lucía, 50 euriños que marchan pro Val do Dubra. Un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Gracias, coñota, gracias. Veña,
Un Hasta besiño loguiño. para vos. Chao, chao, hasta loguiño. Chao, chao, chao. Chao. Creo que queren ir ao forno os dous cociñeiros. Teño esa impresión. Non sei se Xulio tamén. Xulio, ti tamén? Sí, señor. Vale, pois imos ir ao forno cos dous aves. Espera, muller. Ao xeito, ao xeito. Don Xulio Matos, estate tranquilo. Eu estou, Veña, por favor, señoras e señores, imos aos fornos. Adiante. Aí está. Moi ben. Canto tempo teu, Lucía? 35 minutos, 180 grados. 35 minutos, 180 graus. E o teu, Xulio? 30 a 200 graus. Xa están soando os fornos, Mire, si vamos rápidos, Ta, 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 ta. No, que non se Rapidez que na non se televisión pase, de Galicia. Que non se pasa rapidez Veña. tampouco, Creo que vou ir falar con Carmiña rapidamente, vale, Veña. xa levanto e así sacades as empanadas. Veña, perfecto. Vale, veña, imos co público dá voltas co prato. Imos palo, venga! O peixe é um alimento. Olha un aplausiño, olha aquí sí que poder meter un aplausiño. Ao almoço, ao jantar e ajuda a emagrecer, seja grande ou pequeno. Dinnos desde Viveiro, Carmiña, que queren arrancar a procesión ás 7:30 e hai que ir dando. Que hai as procesións agora en Viveiro ás 7:30 e hai que ir dando e temos que ir na llama, sei. Hai que acabar, sí, que acabar o programa rapidísimo, en serio. Pois venga, a ver. Ti estás preparada para probar? Vamos probar, a ver. Bueno, a ver, quero dicir, tamén ás veces fago unhas preguntas, ti estás preparada para probar. Quen non está preparado para probar? Eu penso que todos Está claro, estamos comer unha aquí. empanada, verdad? Que presta, desde a Cañiza, vir aquí, comer unha empanada, Digo, a chu. chapalo, verdad? Dalle risa, dalle risa. Pois veña, vámonos levantar e vamos ir ver as dúas empanadas, vale? Vamos a veña, ver. levántate, vamos para lá. Un aplauso que ven da Cañiza, Carmiña. A ver, ven, sigue por aquí reto, Carmiña. Colócate aquí comigo e vamos a pedir aos cociñeiros, por favor, que abran os fornos do a voltas co prato. Don Xulio Mato, Lucía Vázquez, abrid os fornos, por favor. Imos ver as... Lucía, está ben que non te queimes, eso está ben. Aí está. As dúas empanadas, vide aquí. Ui, que che parecen, Carmiña? Que buenas. As dúas. Que non nos probou e xa están boas, as No, dúas. pero a pinta... Sí, a pinta é boa. Bueno, pois veña, cortalle un Boa cachiño á nosa convidada e a ver se lle gusta. Imos ver a de Don Xulio Mato. A ver como Mira, está, sí, que che quero enseñar Por aquí. como remata a miña, que como ves ten aquí unha cousa diferente, que esta Sí, tapa sí, que lle sí, fixemos, Sí, que esa tapa que Eso apareceu, ten non? aquí. porque ten a chiminea aberta, porque aquí é onde se garda este aceite da zaragallada, Estás de broma. e se lle bota, Aí ahora Hola. botas o aceites. para que se vaya Ai, que inventado. enchoupando, para que vaya absorbendo. Fais un cortiño, non? Claro, no, vai, levántase un pouco para que vaya absorbendo. Ah. Entón é o que lle dá o toque diferenciador. Bueno, pois nada, temos que ir, Xulio Mato, que nos queda un minutiño, Así que... Pois vamos alá. Calle, calle. Mientras tanto, vamos con Lucía Vázquez. Vamos para lá, Carmiña. A ver, que che parece? Esta é grande, é contundente, Está máis... Está contundente, gruesa, sí, está máis... Está chiña. Pois veña, Está recheo vámonos de todo. probar, Carmiña. Que chegou o momento. Tira por ali hasta a esquina, móvete por aquí, Ahora? e cando queiras, desde aquí, Carmiña da Cañiza pode probar as dúas empanadas, tanto a de Lucía Vázquez como a de Xulio Mato. Dalle, dalle. Eu collo Valle coa man. dando. Ti valle dando. E vos, rapaces, antes de nada, felicidades, porque Moitas gracias. fustes na auténtica llama, Tiñades que facer rapidiño o programa, fixéstelo moi ben, así que, Pois xa está. parabéns. Aprobado. Señoras e señores, queden na galega, que agora hai procesións desde Viveiro, Procesións desde Viveiro, nada máis e nada menos, en directo. Como vas, Carmiña? Estaba seca, Que farmón. Ai, cuidado, joder. Atención, que ainda non vamos ás procesións. Atención. Vale, proba. Podes coller a camao, por favor. É que é moi grande. Por favor, No, come colle aí. a camao, Carmiña. Ai, mamá. É que ti sabes que saen ca procesión igual, Os santos saen igual, cheguemos ou non cheguemos, isto é así. Veña, imos alá. Carmiña da Cañiza, despois de probar os dous, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Esta ten a de... Entón a de Sí? Don Xulio Mato, aí está! Está rica. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Está Queden moi cas rica, procesións na señor. galega. Chao, hasta mañá. Moitas gracias. Gosto de ir à tua padaria. Não tens freguês como eu, seja noite ou seja dia.